Isto é pasalo ben e deixar a un lado os problemas para facer terapia e compartir. Niso son expertos os xubilados do colectivo El Enjambre que veñen de celebrar un concorrido magosto no que a sobremesa foi un animado baile. Unha das actividades coas que máis gozan boa parte dos asociados cando hai unha ocasión especial como esta, ou sen necesidade dela. O magosto foi e é tradición no interior de Galicia, e pese a que este ano as castañas non son as mellores, foi posible gozar deste manxar silvestre nunha das citas ineludibles desta asociación.